tardes a todos e a todas. Moitas gracias por vir a esta charla informativa onde trataremos aspectos que trataremos aspectos nos que nos preocupan a militancia do Bellegar e Celanova con respecto ao proxecto de instalación nun parque eólico na área da Casa da Neve. Proxecto que dende o pasado mes de xaneiro, cando empezamos a coñecer os detalles do plan da empresa alemá que ten o 100% da explotación do polígono, vimos denunciando e combatendo. Hoxe sabemos que calquera instalación enerxética destas características supón un importante impacto no medio ambiente, na saúde, na economía familiar de quen habita cerca do polígono, na paisaxe e no patrimonio. Nesta charla intervirá primeiro Iago Tavares, o noso deputado no Parlamento Galego, fará un análisis do que está a acontecer no conxunto do país e de como se está a utilizar esta tecnoloxía. Despois falará Leopoldo Rodríguez, que explicará a nosa oposición a este proxecto e avanzará algunhas cuestións que non coñecíamos o pasado 30 de marzo cando presentamos as alegacións contra o plan da empresa, o que nos levou a tomar a decisión de trasladar estes asuntos de man de Iago ao Parlamento. Ao remate das súas intervencións, pasaremos a unha quenda de preguntas onde se tratará de resolver todas as vosas dúbidas. Se algunha queda sin resolver, consultarase e farase pública a resposta. Sen máis, comenzamos dándolle a palabra a Iago. Moi boa tarde, moitas grazas por estar aquí. O primeiro que preguntaba é se temos prendido o aire acondicionado. E está claro que sí, o cal é algo que condiciona bastante, tal e como están as cousas, cando se poden facer os actos, porque a esta hora, os xoves, saería nunha pasta ter prendido o aire acondicionado e ter prendido a luz, porque os xoves hasta as 10, por exemplo, ¿no? Xoves, mércores, días habituais na celebración, resulta que estamos pagando unha factura eléctrica terrible, e a partir das 10, pues, probablemente a mirande parte dos que estamos e das que estamos aquí, teríamos que estar pondo lavadoras ou pondo utilizando a enerxía eléctrica, porque é unha hora non barata, pero sí menos cara, non? De como está a factura eléctrica no día de hoxe. E o primeiro que gostaría de deixar claro, non? Incluso por tal como está contestando o Partido Popular, é que para o Bloque Nacionalista Galego, en coherencia co que foi na súa época de goberno, si está a favor das enerxías renováveis, si está a favor da enerxía fotovoltaica, si está a favor da enerxía xeotérmica e si está a favor da enerxía eólica. Pero as enerxías renováveis teñen que ser enerxías sustentables. E o que non podemos pensar é que o establecemento ou a explotación de enerxía xeotérmica ou de enerxía eólica, porque o que nos toca en este momento é unha enerxía inocua. É dicir, é enerxía verde, enerxía limpa, pero non dá igual. É dicir, ten que ser unha enerxía que seña sustentable. Por qué? Porque a produción de enerxía eólica compre a instalación de muiños dos aeroxeneradores. Aeroxeneradores que poden chegar a ter 200 metros, incluso coa tecnoloxía que estamos agora, de altitude ou máis de 100 metros en cada unha das súas aspas. Podemos imaginar a afectación que eso ten. Despois tamén cumpre o establecemento de liñas de evacuación, de estacións de transformación, do establecemento ou ampliación de pistas ou de camiños para poder acceder á construcción, á instalación ou ao mantimento destas aeroxeneradores, subestacións, etc. Por tanto, o que non podemos pensar é que esta enerxía que é limpa dá igual. É dicir, bueno, dará igual dependendo de como e onde se estea a instalar. Por tanto, eso creo que é unha cosa que debemos de ter inicialmente clara. Enerxías renováveis, sí, enerxía eólica, sí, pero non en calquera sitio. Por qué? Porque ten afectación. É dicir, o establecemento de un aeroxenerador sí implica unha afectación á calidade de vida das persoas, porque xeneran ruidos.
si ten afectación a paisaxe, si ten afectación ao medio ambiente, os acuíferos que podan existir no lugar que se poda escoller de emplazamento, si pode ter afectación, como logo falará seguramente Leo, si pode ter afectación ao patrimonio. Hai sitios e lugares onde pode estragarse ou pode condicionar a explotación ou incluso a nosa memoria, que o fin, o patrimonio arqueolóxico, neste caso, podemos estar falando de Celanova. E si ten afectación á economía do territorio onde esos aerogeneradores, onde esas subestacións, onde esos camiños se podan establecer. Isto implica que necesariamente teñamos que decir no á enerxía eólica? Non. Evidentemente, o único que temos que decir é non en calquera sitio, non dun xeito indiscriminado, non donde as empresas multinacionais ou a Xunta de Galiza, que a veces se confunden coa estas empresas multinacionais, non? Por isto das portas giratorias, de que foi conselleira, pois agora ou incluso presidente do goberno se senta nas cadeiras dos consellos de administración destas empresas. Por tanto, o primeiro, onde se establece? O máis evidente, pois en zonas de rede natura non se debe de establecer. É dicir, en zonas que son de especial protección medioambiental, en zonas de especial protección paisaxística ou de especial protección das aves, non debemos permitir que se instalen os muiños. Que está facendo a Xunta? Pois agora temos un pírrico 12% de territorio de rede natura. En rede natura non se poden instalar. Ben, entonces que fai a Xunta de Galiza? Non amplía a rede natura. Deste 12% do territorio que temos en rede natura, ao 20%, que nos solicitan de Europa, pois resulta que a Xunta evita esa declaración de rede natura precisamente para poder permitir a instalación de muiños en terreos que sí son susceptibles desa especial protección. Aquí tamén debemos de evitar, como atinse precisamente os muiños que están no Concello de Celanova, en zonas declaradas de patrimonio de interés, de patrimonio arqueolóxico, de patrimonio etnográfico, ou ben susceptibles de ser catalogadas. É dicir, hai algúns parques deste país, non en concreto este de aquí, pero sí que se pretenden instalar encima destrozando petroglifos. Claro, tamén aquí, por exemplo, en Celanova, o que ocurre é que se están investigando que hai patrimonio arqueolóxico susceptible de protección, susceptible de que fale da historia de Celanova, entonces hai que, de momento, protexelo para evitar que quede definitivamente estragado para futuras xeracións. É dicir, por tanto, sí enerxía eólica, sí muiños, pero non en calquera sitio, non destrozando o noso patrimonio medioambiental, non destrozando o noso patrimonio cultural e non afectando a núcleos de poboación. Agora resulta que pretenden instalar muiños, os muiños xeneran contaminación, é dicir, hai experiencias, desgraciadamente non moi recentes, de que se desprenden aspas, por exemplo, eso aconteceu en Corme, de que impiden cosas tan básicas como a comunicación telefónica ou a comunicación a través da percepción da televisión. Por tanto, teñen que estar a unha distancia dos núcleos de poboación. Agora resulta que, por exemplo, en Noruega teñen unhas distancias moito máis elevados que algunha empresa noruega ven a Galiza a instalarlo máis cerca de vivenda, máis cerca de poboación que o que lle permitirían en Noruega. É dicir, o que non lle permiten en Noruega ven a Galiza a intentar facer en concreto na zona do Barco de Valdeorras. E despois, a instalación desta enerxía, é dicir, o aproveitamento deste recurso que temos en Galiza ten que servir para o desenvolvemento de proxectos industriais que teñamos nós a oportunidade de que a produción desta enerxía xenere tecido industrial e xenere o establecemento de empresas.
eu non sei que vos parece, pero agora que estamos a falar dun extraordinario boom eólico, non só por os proxectos que están na mesa, que son terribles, sino porque no 2019 se instalaron tantos muiños como nos 10 anos anteriores. Ben, como sabedes, agora estamos a falar do peche de Alcoa, porque a enerxía para que funcione Alcoa, co que é o 33% de PIB na zona da comarca da Mariña, o 33% da riqueza e do emprego da comarca da Mariña, se iría, a pesar deste boom eólico, se iría a Alcoa. Agora tamén estamos a falar deste boom eólico, de que se instalan muiños en todos lados e resulta que pechan Siemens Gamesa nas Somozas, que fai componentes para fabricar muiños con 250 traballadores para a rúa. É dicir, de que nos está servindo todo este boom eólico, todo este aproveitamento enerxético, ser os galegos e as galegas un país rico na produción e excedentario? É dicir, que podemos importar para a señora Ayuso e compañía, podemos importar enerxía eólica. De que nos sirve? Si estamos destrozando o tecido industrial na Mariña, si estamos destrozando as empresas que mesmo se poden dedicar a fabricar muiños. Eu, nestas charlas que a veces falamos, e a mí particularmente cando se fala de colonialismo, de tal, eu non son moi desas grandes palabras, non? Pero claro, despois miras datos que te dan te dan certo pudor, non? É dicir, por exemplo, vamos de produción de diamantes. 7 dos 10 países máis productores de diamantes de todo o mundo están en África. É dicir, estos dunha riqueza, dun mineral particularmente rico e que xenera moita actividade económica, dos 10 que producen máis, 7 están en África. Botsuana, Congo, Sierra Leona. Pensades que algún destes países que teñen unha riqueza tremenda son moi desenvolvidos? Son económicamente unha potencia? Non. O PIB per cápita de calquera destes países é 400 euros. Mentras que, por exemplo, en España é 23.000. É dicir, teñen unha riqueza tremenda en materias primas, pero siguen na pobreza extrema. O mesmo podemos falar do coltán, de un mineral que se utiliza para o desenvolvemento de teléfonos móviles e tecnoloxías de alta xeración. Sudán, Sierra Leona, Congo, son dos países máis productores destos minerais. Lle sirve a Sudán, pobres, a Sierra Leona ou a Congo para algo. Non, porque simplemente ter materias primas non sirve se realmente nos están tratando como unha colonia para extraer os recursos naturais e levarlos para que se seña a riqueza para Noruega ou para Canadá ou para calquera outra empresa multinacional que, mellor, sí, nos seus países de origen, pois sí se benefician desa riqueza que exportan de Galiza. É dicir, eu creo que iso é unha cuestión básica. Si temos unha riqueza en Ourense, e tampouco en Celanova, non? En Ourense, toda a provincia, non temos sol e praia. Non temos as posibilidades de desenvolvemento económico que pode ter Canarias ou Levante ou Miami. Bueno, pero temos outras capacidades, outras potencialidades. Pois ben, eu creo que está na nosa obriga que, primeiro, que eso non sirva para destrozar o territorio, sino ao contrario, que esa capacidade, neste caso, por o que estamos a falar, de unha capacidade enerxética sirva para o desenvolvemento deste país. Xa que a nosa riqueza, pois utilicemos esa riqueza para o desenvolvemento económico e social deste país. E é o que está a acontecer? Non, non é o que está a acontecer. En Galiza hai aproximadamente 4.000 muiños aeroxeneradores en 106 concellos. Só o 5% do que xenera, só o 5% queda no territorio. Parte nos concellos, parte, aproximadamente un 2%, perdón, nas comunidades de propietarios onde se instalan esos muiños. É dicir, o 95%, a pesar de que eu decía que non era moi partidario de esas grandes expresións de colonialismo e tal, pero sí é un auténtico espolio.
Es decir, extraen esos recursos para que el 95% pues vaya, pues, mire, si algo se beneficiará a Felipe González o Bea Mato, pero lo que está claro é que non quedan en este país. E iso é o que se fixo, o tratou de facer o bipartito no 2005-2008. Si se instalan muiños en este país, que ver onde se instalan e despois que existan procesos económicos e sociais, como por exemplo era o traslado de Ence, ou creación dun grupo lácteo galego, asociados a esa explotación eólica. E a Xunta, como decíamos, non está facendo eso. O que está facendo que, pues, o que comentábamos antes, non ampliar rede de natura para que podan instalar onde queiran. Da igual que sea unha zona susceptible de protección de aves, paisaxística ou de interés para o desenvolvemento. Da igual. Non vamos a declarala porque así se poden instalar onde queiran. Simplificar os trámites. Que é o que están facendo tamén? Para evitar estes trámites, e xa hai sentencias judiciais, non é a cousa do Bloque Nacionalista Galego, sino que xa existen tribunais deste país que así declararon permitir que as empresas hagan trampa. Que quere decir facer trampa? A mesma empresa, por exemplo, na zona de Valdeorras está a acontecer, pois en lugar de pedir un parque de 150 megas, pide 3 de 50. A mellor a través de diferentes nomes, pero que a mesma empresa que permitindo esas simplificacións de trámites e a Xunta mirando para outro lado, pois sí posibilita pois, que a mellor as declaracións de impacto ambiental ou os trámites administrativos teñan unha laxitude pois, que de outra maneira non tería, non? E decíamos, e tampouco para entenderme máis, porque é máis específico e leo, quen sabe, ao principio medio de broma, pero eu creo que non é ninguna broma porque é unha cousa devastadora e terrible. Estamos a falar de que con este boom eólico, é dicir, seguimos ou estamos máis que nunca a instalar muiños, a estragar o noso territorio e a condicionar o futuro, e resulta que estamos a pagar a factura da luz máis cara de toda Europa. Pode ser de outra maneira? Sí, pode ser de outra maneira. Hai concellos onde se está a facer de outra maneira? Sí, hai concellos, como por exemplo Muras, que se está a facer agora de outra maneira. Que ocorre? Xa que producimos, que esa produción eléctrica poda servir para que os particulares, as empresas do territorio, podan pagar unha factura eléctrica máis baixa. Por que? Porque, por exemplo, un elemento nos que compoñen o pago das facturas é a portaxe da electricidade, o traslado. Está claro que se do centro onde se produce o centro onde se consume hai menos distancia, tamén os custes son menores. Lóxicamente, non? Os custes de transporte son menores porque apenas os hai. E porque eso non vai a ter un reflexo na factura eléctrica desos veciños e veciñas deste país. Que, por exemplo, a Xunta de Galiza non pode participar nas empresas que explotan esa enerxía eléctrica? Por que non pode haber participación pública e ser a propia Xunta de Galiza, directo ou indirectamente, quen explote esa enerxía eléctrica? Cousas do Bloque? Non, cousas do Bloque non. Falábamos antes dunha empresa noruega, unha empresa pública noruega, a que está pedindo facer en Valdeorras, por exemplo, un auténtico desastre, pero bueno, está pedindo, creo que es un parque de 150 megas, ese ten que ser aprobado por el Estado, nesta comarca de Valdeorras. Pois é unha empresa pública, de Noruega, sí. Hai empresas públicas en Alemanha, hai empresas públicas canadianas que tamén se dedican a facer eso. Por que non pode haber unha empresa pública galega? Como, por certo, hai pouco existía no Estado español. Unha destas que se sentan todos os expresidentes do goberno e exministros en consellos de administración era unha empresa pública. Por tanto, podese facer. Non é algo absolutamente ilusorio, cuestión de que exista vontade política de decidir, bueno, xa que producimos, partilhamos máis, participemos máis nos beneficios de estas empresas. E despois, por ser unha cuestión inmediata en relación coa factura eléctrica, como sabedes tamén é unha campaña que está desenvolvendo o Bloque Nacionalista Galego, porque non podemos permitir, entendemos, e a verdade é que en todas as partes,
Celanova, Xinzo, Ourense, Verín, está tendo moita contestación. Non podemos soportar este importe de factura eléctrica, porque isto iniciaba con unha pequena broma, non? De decir que isto non o poderíamos, unha pequena broma relativa, non? Que non o podíamos facer porque non poderíamos enchufar o aire acondicionado os xoves ás 6 da tarde. Bueno, pero eso aparte de que é certo, non? De unha factura eléctrica brutal, aí o que se pretende supostamente é cambiar as franxas de consumo. As cafeterías van a ter outras horas para funcionar. As explotacións gandeiras van poder muxir as vacas só en fin de semana. Ou van a ter que muxilas durante todo o día. Por tanto, vai a ter esa factura eléctrica, eso que está pensado probablemente para outras partes do Estado, vai a ter reflexo na economía colectiva do noso país, no individual e no tecido empresarial. Eu creo que claramente sí. Por tanto, hai que empezar a rebaixarla. Porque nin é un momento, nin é unha cuestión, como falamos dos eólicos, inocuo. É dicir, hai que rebaixarla dese 21%, non a ese 10% que é un engañabobos, sino ao 4%, porque é un elemento esencial. Hai que suprimir o imposto, a grande parte da factura da luz son impostos, máis que consumo. Hai que suprimir o imposto que grava a electricidade e que grava a produción de electricidade. Este imposto de produción de electricidade, que é o 7% da factura, non é calquera cousa, o teñen que soportar as eléctricas. Pero que están facendo as eléctricas? Repercutíndose a nós. Pois tamén temos que rematar con eso. É dicir, sin estenderme moito máis, non? Para non consumir máis aire acondicionado. Nós non podemos permitir, e creo que debemos as diferentes xeracións, que agora pase co eólico o que antes pasou coa enerxía hidroeléctrica cos encoros. Non podemos permitir que estraguen o noso país. Isto non quere decir, como pretende facer pensar o PP, que estexamos en contra da enerxía eólica. Non, o que estamos en contra é de que estraguen este país para beneficio da conta dos resultados de multinacionais. Enerxía eólica, sí. Estragar o país por muiños donde lles veña ben as empresas sin pensar a afectación que vai a ter as poboacións, sin pensar a afectación que vai a ter no desenvolvemento turístico, medioambiental, social do país. Non, eso non o podemos permitir. Enerxía eólica, sí, pero que isto implique beneficios para as comunidades de propietarios, para as comunidades de montes onde se asientan os muiños e que sirva para que as empresas galegas non teñan que pechar. Porque resulta terrible que sigamos perdendo emprego, sigamos a ter que emigrar, mentras estos veñen a plantar os muiños donde se lles ocurre para o beneficio das empresas de Noruega, de Canadá, non teño manía ningún estado particularmente. E creo que agora isto colectivamente é o que primeiro debemos de defender, e é o que pretende o Bloque Nacionalista Galego defender en o conxunto do país, porque o humo eólico é terrible, e en Celanova, no Concello de Celanova en particular. E pola miña banda, nada máis. Dixemos con Leo. Moitas gracias, boas tardes. Eu vou me centrar no que dicía antes os compañeiros, que vai ser o proxecto eólico da Casa da Neve, que nos atinxe a nós. O monte da Casa da Neve, aí tedes un retrato que é visto desde a zona do Areal, e aí vemos a distancia que hai mesmo entre o monte da Casa da Neve desde o Areal, non? Hasta arriba onde se pretenden poñer os eólicos. Imos tratar de respostar a estas preguntas, a que nos enfrontamos, o que está en xogo, a quen nos enfrontamos, os perigos que vai supoñer e o patrimonio ameazado, como apuntaba antes o compañeiro Iago, non? Pois ben, a que nos enfrontamos? Pois,
claramente enfrontámonos a unha empresa alemá, se falaba aquí de diferentes empresas que eran estranxeiras, non? Que ten sede en Múnich, chamase Baigua, e pretende xantar na Casa da Neve 7 aerogeneradores que en total co rotor e coas pás medirían 177,5 metros. Tamén se inclúe unha subestación e unha serie de infraestructuras de acceso e conexión subterránea, ademais dunha liña aérea de alta tensión para evacuar a produción. A prospección comezou no ano 2019 nunha área de plan sectorial eólico de Galiza que se definiu como aproveitamento eólico, un plan que a finais do século pasado e nunca se someteu a revisión. Por tanto, a avaliación ambiental que se faga neste caso está obsoleta. Dentro desta área existe desde finais da primeira década un polígono de extracción de enerxía eólica no Vieiro que ten 19 muiños xa e forman unha liña de suroeste a noroeste no termo municipal de Berea. Este polígono ten unha potencia de 16,60 megavatios. Non sei se dixen o que se pretende poñer vai ter unha potencia de 42 megavatios. Ademais, dentro desta área, a compañía española Grenalia proxecta outro polígono eólico na zona do Monte Grande, no termo municipal de Bande, cunha dúcia de máquinas nunha liña de sur a norte. De concretarse os plans de Baigua e o de Grenalia, toparíamos aquí de aquí a un par de anos cunha liña serpenteante de 38 muiños que recorren 10 km entre Bande e Celanova e con afeccións moi graves para a paisaxe e o patrimonio natural e histórico da zona. Os 3 polígonos, 2 en proxecto, na área de aproveitamento do Plan Eólico de Galicia, un aí máis ou menos marcado como quedaría esa liña que antes mencionaba, non? No que está amarelo sería Bande, o que está abaixo sería Celanova, e aí tedes a visión do polígono este que se pretende proxectar por parte destas dúas empresas. Que está en xogo? Pois hai unha área de aproveitamento eólico deseñada no plan sectorial que permitiría a instalación de máis explotacións enerxéticas. É dicir, seguiría habendo posibilidade de instalar máis polígonos dentro desta área, unha vez que se habilite, non? Temos que entender tamén que para lograr iso hai que ocupar toda a área no plan sectorial, que o plan sectorial contempla. A estrategia das empresas é conseguir vencer primeiro a resistencia veciñal, tamén vencer a resistencia institucional, se que hai, neste caso serían as localidades máis grandes que Celanova e Bande, e temos que entender a que nos enfrontamos, que está en xogo, e saber como nos opoñemos, non? A cuestión, polo tanto, é unha cuestión de supervivencia, unha batalla polo territorio, porque cada polígono de extracción de enerxía eólica colle unha porción de territorio que se converte automáticamente en solo de uso industrial. E por riba, a área ao redor dese perímetro, nuns 3 km de distancia, segundo estudos feitos noutros países, esas terras perden valor, tanto para usos residenciais como para uso agrícola ou gandeiro. Aquí, a debilidade institucional é tan grande que nin administración, nin universidades se teñen posto aínda a facer unha investigación que sería necesaria para confrontar diante das promesas de prosperidade que venden as empresas promotoras dos polígonos. Por tanto, había que facer un contraste desa prosperidade que se nos vende. Esa sería un pouco a imaxe de como quedarían colocados as máquinas, non? A consecuencia sería que, a medio prazo, estes polígonos eólicos expulsan poboación nunha área moito máis ampla da que constitúe en sí a área de aproveitamento. A instalación dos polígonos non trae riqueza de ningún tipo, como xa comentaba antes Iago, ni siquiera vai ter riqueza para Bande, nin Berea, nin Celanova. Isto hai que terlo que ter claro. Porque hoxe poden deixar algúns cartos, pero pan para hoxe, fame para mañá. Vemos aquí a distancia desde o areal á plantación de piñeiros que hoxe fai parte da paisaxe da vila, que son 2 km. Distancia desde o primeiro miño do polígono de Vieiro en funcionamento desde 2009, 4 km.
Que trae? Está comprobado que trae estas instalacións? Pois desvalorización do entorno, desvalorización da calidade de vida, desvalorización do medio natural, unha desvalorización da paisaxe, perda de outro tipo de fontes de riqueza, como podría ser o turismo ou a explotación do monte mesmo, trae máis despoboamento, porque evidentemente non vai haber posibilidade de buscar un medio de vida neses ámbitos, e trae avellentamento. A poboación que queda sería a poboación maior. Ben, estamos entón diante dunha fase de transición ecolóxica. Temos que mirar, por lo tanto, a quen nos enfrontamos. A quen nos enfrontamos. As compañías que dominaron a extracción e produción, comercialización de enerxía, que se ven obrigadas a cambiar a fonte de enerxía, mas non perden o control de negocio nin as formas de actuar. Aquí témoslo moi presente porque o país, concretamente as nosas comarcas de Celanova a Raia, están inzadas de encoros, outra fonte renovable, non? En certo sentido, permitido unha breve paréntese, aquí sabemos que o que queren dicir cando chega unha gran empresa enerxética di esta enerxía é verde e non vai facer dano nin ao territorio nin á xente. Nós o sabemos, sobre todo porque, como dicía antes, temos todo inzado de encoros. As empresas precisan territorio, buscan territorios nos que as institucións son débiles e a sociedade civil está empobrecida e avellentada, institucións débiles que permiten que, por un diñeiriño que ofertan, pois se poidan ir apropiando do territorio. As empresas asogachan os seus plans, mentres convencen, que ás veces compran a gobernos locais, a regionais, para facelos, para afectar o territorio. Son os mesmos, pero co mesmo poder e coas mesmas tácticas. Temos empresas que dominan a produción de enerxía, camiñando cara a novas fontes. Consumir territorio é o que interesa, e expulsar poboación para poder consumir cada vez máis territorio. Son os mesmos, como dicía antes, o mesmo poder e coas mesmas tácticas. O seguinte paso sería os perigos. Que perigos comporta a instalación destes parques eólicos? As máquinas son, en primeiro lugar, perigosas para a saúde. As persoas que teñen que vivir próximas a elas verán afectados a calidade das augas, efectos consecuencia do ruído. Parece que está comprobado que hai un ruído de baixa intensidade que o oído humano non percibe, pero que está aí, non? E que, co tempo, segundo universidades alemanas, precisamente, que onde ven esta empresa, pois repercuten producindo doenzas como migrañas, por exemplo, ou taquicardias, cambios na forma de vida, na forma das persoas, na súa forma de comportamento, non? Outro efecto que se chama a visión efecto discoteca. Esas aspas, cando están movéndose, proxectan unhas sombras que están en todo momento molestando con ese movimento. E risco accidente, como decía antes Iago, de placas de xeo que nas épocas de moito frío se acumulan nas aspas, unha vez que se moven, expulsan ese xeo. Aí temos o impacto do ruído dos aerogeneradores en funcionamento no proxecto do Monte da Neve. Na Casa da Neve, ese mapa está fornecido pola propia empresa. No vermello estarían máis de 50 decibelios, o amarelo vai ata 35-40 decibelios, e ainda sigue sendo moita intensidade, e que posiblemente se afectaría ás aldeas que limitan con esta instalación. E preguntámonos, por que unha empresa con sede no Estado Libre de Baviera ven instalar a Celanova unhas máquinas que non podería instalar no seu Estado, tal como contaba antes tamén Iago? Pois
no caso do proxecto de Baigua, os redactores do documento asumen que cando menos 4 aldeas quedarán expostas a niveis de 40 decibelios, isto é o que di a promotora do polígono, e estes niveis de ruido son perxudiciais para a saúde, non só inóculos. Entón, por que se instalan? A legislación alemá prohíbe esos aerogeneradores a unha distancia das vivendas menor a 10 veces a altura das máquinas. É dicir, que se estas máquinas miden 177,5 metros, habría que multiplicar por 10 e terían que instalarse a 1735 metros. A legislación española permítelle baixar esa distancia a 500 metros. Por lo tanto, esas máquinas poderán estar instaladas a 500 metros. Que sucedeu? Sucedeu que a legislación non se revisou cando tiña que revisarse, é porque antes as máquinas non pasaban de 70 ou 80 metros de alto. Pero agora, claro, incluso chegan casi. Entonces, seguimos unha legislación obsoleta que permite, pois, estas barbaridades. Os impactos que van ter sobre os diferentes medios, temos aquí resumidos, son efectos sobre o medio natural. Cales son os efectos sobre o medio natural? Sobre todo os solos e as augas. A flora, a fauna, a paisaxe. Na Casa da Neve citaremos os principais. Erosión, perda de biodiversidade, desplazamento de especies, impacto sobre especies en perigo de extinción, como pode ser a águia real ou o esgonzo ibérico, e outras de anfibios, aves, réptiles catalogadas como vulneráveis. Isto todo incluso recoñece a propia empresa no seu informe. Outra, freo a ampliación da protección do medio. A situación do polígono, de se chegar a construir, impedirá que as zonas actuais de protección, as reservas da biosfera de Allariz ao leste e do Xurés ao sur, se amplíen. En terceiro lugar, o solo ao servicio da dinámica productivista. A recualificación dos terreos como solo industrial permitiría a futuro outro tipo de instalación de produción enerxética, sexa eólica ou de outro tipo, e mesmo a repotenciación do propio polígono. É dicir, poderían incluso colocarse aerogeneradores máis altos, incluso cos que hai agora. E por último, o proxecto atenta contra o dereito á paisaxe das veciñas e veciños de Celanova, porque as máquinas serán visíveis a decenas de kilómetros, están catalogadas en Celanova, creo que aproximadamente 9 ou 10 dics, desde varios concellos da comarca serían vistas, e das comarcas lindeiras tamén. Unha instalación deste tipo mudaría para sempre a paisaxe histórica de Celanova, mas tamén a paisaxe que se herdamos sentida por as veciñas e veciños, e que sería a protección do dereito á paisaxe. Aí temos os aerogeneradores, os impactos que cada un deles, pois, como vemos, están en liña, non? Os 7 que hai aí. O patrimonio que se ameaza en Celanova. Nós, desde Benegar de Celanova, tivemos acceso a un documento titulado Realidade Arqueolóxica do Monte da Neve, a finais de abril, despois de terlo solicitado por escrito ao Concello de Celanova, impediu-se-nos desde a Secretaría que un escrito que acompañaba o documento a difusión deste informe, que sen dúbida é o máximo interese para a veciñanza de Celanova. Desde a alcaldía mirouse para outro lado, malia que nese mesmo pleno de abril tiñamos acordado a iniciativa do BNG que o Concello lanzase unha campaña informativa para que todas as veciñas e veciños tivésemos acceso á información sobre os plans da empresa. Estamos ainda esperando por esa campaña. No pleno de xuño, hai un mes, o BNG conseguiu que o alcalde dese o consentimento a divulgar este informe ecolóxico e esperamos un mes a que fixese o goberno municipal, pero non o fixo. O informe ecolóxico, bueno, aí temos unha diapositiva del, titúlase Realidade Arqueolóxica do Monte da Neve, leva por subtítulo Lugares primitivos fundacionais do Mosteiro de Celanova e necrópole megalítica dos Altos da Lagoa. Este enunciado por si só debería ter feito saltar todas as alarmas no Concello de Celanova. Hai que protexer a área, empezando por unha catalogación da zona, cos instrumentos urbanísticos e de ordenación do territorio que sexan precisos,
a día de hoxe ese informe nin se fixo público nin se presentou diante de ninguna administración de nivel superior, pedindo que se actuase en consecuencia. O informe di literalmente que no espazo do Monte da Neve e no Salto da Lagoa hai un conxunto de ampla densidade de elementos arqueolóxicos considerados de gran importancia para a historia de Celanova e para o seu presente e futuro desenvolvemento socioeconómico. Repito, elementos arqueolóxicos considerados de gran importancia para a historia de Celanova e para o seu presente e futuro desenvolvemento socioeconómico. En cor laranxa, os diferentes impactos en bens susceptibles de protección patrimonial. Os achados e as conclusións do informe teñen dúas bases que avalan o seu rigor. Expón unha revisión das últimas investigacións sobre a presenza no lugar de restos arqueolóxicos de bens patrimoniais, contén un traballo de campo. Isto significa dúas cousas: que os restos teñen cando menos certo interese científico, por iso a comunidade científica puxo o foco no Monte da Neve, e que as evidencias aínda están presentes na área. Teñamos isto en conta cando leamos afirmacións como a que segue. Na alba leste do monte, do Ural, é onde se sitúan os lugares referidos pola documentación do século X, citando os lugares antigos de fundación do primitivo mosteiro celanovés. Os estudos en marcha conseguiron localizar eses lugares, nos que se evidencian de xeito claro vestixios arqueolóxicos relacionados cos mesmos. A ver se vamos explicando. Neses lugares, o estudo apreza de xeito claro vestixios arqueolóxicos relacionados cos antigos lugares de fundación do primitivo mosteiro de Celanova. Debemos ter en conta tamén, además do anterior, como se fixo publicación por parte de Xosé Luis Méndez Ferrín no pasado mes de marzo no Faro de Vigo, na que se facía eco dos archivos de investigacións arqueolóxicas recentes no Monte da Neve, diante da ameaza que para este patrimonio supón o proxecto eólico. É dicir, que lemos o informe en vista do alto valor patrimonial que supón o conxunto do Monte da Neve e contorna, deberánse ter en conta todos os elementos registrados dentro do conxunto que forman parte. As necrópolis megalíticas deben ser consideradas unha única área arqueolóxica, ao igual que, como conxunto, deben ser concebidos os lugares vinculados ao pasado funcional de Celanova e dos restos dos antepasados de San Rosendo. É dicir, nesa área temos dous conxuntos. Unha necrópole megalítica e os lugares primitivos fundacionais do mosteiro, que, como di o informe, teñen un alto valor patrimonial. A contorna do Monte da Neve veríase alterada coa extrema proximidade dos aerogeneradores propostos, alteración que se vería agravada se estes fosen visíveis desde a propia Celanova, xa que rompería a relación visual establecida entre o mosteiro actual e os antigos lugares. Sigo citando párrafos do informe. Entón, reparemos nesto. Conxuntos de alto valor patrimonial cunha relación visual ben definida co mosteiro actual e a vila. A contorna do Monte da Neve, por lo tanto, está íntimamente ligada a Celanova, non só históricamente, senón tamén paisaxísticamente. Aí temos restos de posibles interés arqueolóxico nunha imaxe de informe municipal que, como dixen, desde a alcaldía se nos negou a difundir, malia ter acordado no pleno ofrecer toda a información. Conclusión. Desta parte dos bens patrimoniais afectados polos planos da empresa, o que se sabe a día de hoxe é o seguinte: administrativamente, moitos destes vestixios non figuran nos inventarios arqueolóxicos, consecuencia de serem aínda estudos activos, inda que isto non é causa para non telos en conta á hora da súa protección. A ausencia nos inventarios a que se pon remedio a través do envío de avance destes estudos á administración competente. Sublimos isto. Para corrixir a ausencia dos inventarios, bastaría con enviar as conclusións iniciais destes estudos á administración competente. Isto é precisamente o que pedimos nós, o BNG de Celanova, nunha moción presentada no pleno do pasado 7 de abril, que se demandase ao Departamento de Patrimonio da Xunta de Galiza un estudo en profundidade das zonas dadas as informacións que ian aparecendo ao respecto da riqueza dos restos patrimoniais. Aí temos unha vista desde outro punto de Celanova, onde sería a Casa da Neve. E aí temos a visibilidade das máquinas desde todos os concellos da comarca máis alá, e isto é un mapa da empresa. A marca aí, hai puntos e puntos desde onde se verá as máquinas sin ningún tipo de
de ocultación, evidentemente. Será a foto que desde la nova se irá dando despois cando se instale. Que imos facer? Nós volveremos facer, certo, o goberno municipal non ten ese informe, parece que non sabe interpretalo, non quere, pois pediremos no Parlamento de Galiza que a Xunta acometa, compañeiros no Parlamento, aquí está Iago, un estudo arqueolóxico en profundidade para comprobar as conclusións do mesmo, e no caso de seren corroboradas, que se paralice inmediatamente calquera plan de instalación industrial na zona rexeitando o proxecto de Baigua. Nós, a nivel local, pediremos á corporación local que se declare unha moratoria eólica no entorno municipal. Como conclusión, na Casa da Neve hai bens patrimoniais relevantes e dignos de protección. Na Casa da Neve está en xogo a protección dunha paisaxe en íntima relación coa vila e a historia da súa fundación. Nada máis, moitas gracias. Bueno, pasamos agora á quenda de preguntas. Se alguén quere dicir algo ou preguntar. Vale. Está claro todo, non? Ok. Eric, di. Bueno, se ninguén se anima para romper un pouco. Bueno, nos levamos, como BNG Celanova, con este asunto os últimos 6 ou 8 meses, non? Buscando moita información, informándonos o que está pasando en outras partes do país, o que están facendo plataformas, o que está facendo o bloque a nivel nacional, e tamén temos que recoñecer, xa que hai aquí xente que son directamente interesados tamén polos comuneiros, vamos, creer, temos que recoñecer que isto, o BNG en Celanova, nos últimos anos, servimos tamén para descubrir que hai unha parte do termo municipal o que non se tivo en conta. Non o tiveron en conta os sucesivos gobernos, nin nós tampouco, efectivamente. Agora empezamos a mirar para San Pín, para Casasoá, e para decir, se esa xente, se eses montes estivesen en valor, se eses vecinos e veciñas tivesen unhas fontes alternativas de desenvolvemento dese territorio, non? Falaba antes Iago do turismo. Aí non se fixo nada. Non se fixo nada en moitas partes, pero especialmente na contorna rural non se fixo nada. E agora topámonos con que lle estamos dicindo a uns veciños comuneiros que van recibir un ingreso económico que non é nada desdeñable, que teñen que se sacrificar por o ben do povo, por o ben do conxunto dos veciños, porque esa zona, se se plantan eses muiños, vai supor unha afección importante ás posibilidades de desenvolvemento a partir do turismo, a partir de ocio, casas rurais, de que esas zonas van perder tamén valor, eso hai estudos que están feitos, e non nos podemos incorporar as alegacións, porque non nos coñecíamos ainda, pero as alegacións que se están incorporando en todo o país din que na perimetral dos polígonos, 3 km a redonda, os terrenos, as fincas, as explotacións e as vivendas perden entre un 30 e un 50% de valor. Temos aí un mapa que está a 2,5 km, máis ou menos 3 de Celanova. Prácticamente hasta aí, onde está feita esa foto, todo eso estaría nesa zona de que esas propiedades perden valor. E perden valor e eso expulsa a xente. A xente non vai comprar esas casas, non vai facer aí casas de turismo rural ou outro tipo de actuación, porque eso está afectado por un polígono. É importante tamén que os comuneiros entendan, e a xente que está directamente nas aldeas, que o que nos traen aquí non o queren en Alemania, nin en Alemania, nin en Noruega. E cando non o traen aquí é polo que decía Leo, porque aquí hai unha lei que ten máis de 25 anos que nin siquiera pasou a evaluación de impacto ambiental esa propia lei, e que lle permite vir aquí e plantar muiños de 100 e pico metros, 200 metros,
a 500 metros das casas. Das afeccións, eso tampouco podemos incorporar as alegacións, porque non coñecíamos eses estudios, ahora sí os temos, estamos difundindo esa información. As afeccións son graves. Hai estudios que falan mesmo de suicidios, de diferentes tasas de suicidios. Non é ninguna broma o tema do ruído, non é ninguna broma o tema das sombras, non é ninguna broma vivir a 500, 600, 700 metros dun mundo. Todas esas cousas non as coñecíamos. Entre que nós non coñecíamos todas esas cousas e que tampouco se mirou moito para esas aldeas, ahora nós o que podemos decir é cuidado con instalar eses muiños por o beneficio inmediato que nos poida repercutir persoalmente os directamente beneficiados. Cuidado, porque é un beneficio para agora, pero que a medio prazo vai ser perxudicial para eles. Para o resto, en Celanova somos todos afectados. As afeccións paisaxísticas son para todos os veciños da vila e da contorna da vila. As afeccións patrimoniais, que están aí definidas nese informe, son para todos. Que hai que facer? E nós levamos tempo tamén facendo esa reflexión. Temos que sentar todos a falar ca xente afectada, cos directamente implicados na parte de Sampín, de Cañón, de Casasoá, e ver como darlle a volta a tortilla. É dicir, en Noruega pagan porque non se poñan muitos. Aquí pagan a xente por poñerlos. Hai que compensar eso. Eso vai levar tempo. E vai requerir un acordo que se nos escapa probablemente os concellos, pero que hai que traballar nese sentido. Que os propietarios dos comunais, os propietarios de montes, sexan custodios do territorio, como son en Alemania, como son en Noruega, como son nos países máis desenvolvidos, que veñen traer aquí estas empresas de extracción enerxética. Hai que traballar nese camino, porque iso é o futuro. Iso é o futuro. O demais xa sabemos o que produce. E todas esas afeccións que estábamos dicindo aí, de abelentamento, de escobamento, de que non trae ningún beneficio económico, están contrastadas por informes en todos os países. Alemania leva 20 anos avanzando esto. Por eso puxeron esas leis. Por eso as empresas non poden poñer ali muitos. Por eso convertiron os propietarios dos terrenos en custodios do territorio. Bueno, non sei canto nos vai levar eso, pero nós temos toda a vontade, tendo a forza que temos ahora mismo en Celanova, pero temos máis forza a nivel de país de traballar nese camino. Muy bien. Estoy de acuerdo con la exposición y lo que quiero manifestar es que nosotros somos afectados en Monero de Amoroce, entonces estamos directamente. Sin embargo, tengo que apuntar una cosa muy importante. Estamos dentro de las consecuencias de un hecho que puede ser irremediable e irreversible. Y esto es lamentable por la presentación, por la previsión y por la poca cautela que tenéis todos los políticos a la hora de enfocar los asuntos. La disertación que acaba de hacer Eric está muy bien, pero es propaganda y es a futuro de lo que hay. Esta es la misma situación que tuvo Celanova cuando se abrió la autopista. Se abre dentro de un mes. ¿Qué podemos hacer para paliar que el tráfico no salga? Pues esto es lo mismo. Estamos en una situación en la cual hay una serie de proyectos, una serie de estudios que las empresas, el potencial económico que tienen, una comunidad como es la nuestra, no tenemos capacidad económica para poder hacer nada. Tenemos que contar con las administraciones y para eso estáis vosotros aquí. Pero vuelvo a decir, no hay una previsión ni la hubo, porque todos estos proyectos llevan mucho tiempo. Y la celeridad en tomar las decisiones que hay que tomarlas tienen que ser más rápidas. No podemos estar hoy aquí ahora lamentándonos de lo que puede ser las consecuencias que hay. Ya lo sabemos, los inconvenientes, el ruido, la distancia, la visibilidad, todo lo demás, todo eso ya lo sabemos. Este es el cuento de volver a repetir lo que tenemos. ¿Qué soluciones hay? ¿Qué es lo que va a hacer Yago para presentar en el Parlamento para que se pueda paralizar una actividad, una acción de este estilo? Esto es lo que necesitamos. No necesitamos el exponer la situación. Ya está bien expuesta, de acuerdo, la hemos entendido. La conclusión es que es nefasta, es mala, es perjudicial, también lo sabemos. ¿Qué es lo que vais a hacer? ¿Qué vais a presentar? Porque a mí eso es lo que me interesa.
ou que podemos facer Non nós. por alusións, unha cousa moi breve para non entrar en debate, vale, son moi breve. Non é propaganda. Non é propaganda. Nós podemos parar o polígono como se parou no Olivio, como se acaba de parar no Galiñeiro, como se acaba de parar en outros sitios. Non é propaganda. Estamos a hacer. E se somos humildes, estamos... Mira, hay una cosa elemental, Eric. Sí. La exposición de los hechos es una cosa. Lo que va a hacer el bloque es otra. Lo que van a hacer los comuneros es otra. Entonces, quiere decir que es propaganda en el aspecto de que tú estás haciendo una declaración de intenciones de lo que pretendéis, queréis. Nos estamos traballando con feitos. Con feitos. Y ya te he dicho que informando a xente do que hai. Ya te he dicho al principio de todo que estoy de acuerdo con lo que has expuesto. Pues entón, se estás de acordo, déxame rematar e acabo para non convertir isto nun debate. Nos estamos facendo cousas. Levar este tema ao Parlamento é unha cousa. Porque, mire, podíase ter resolto aquí que o alcalde de aquí collese o informe ou tirese el libro e pedirse que se fixese esa carta. Estoy de acuerdo. Eso para polígonos. Leis como a alemana paran polígonos. A diferencia de trato. Hai que ter vontade. Los comunales si me deis arrematar, existen desde hace muchos años. si me deis arrematar, non se trata de vir aquí a botar cortinas de fume de que esto nos cayó del cielo y no se puede parar. Estamos aquí para pararlo. E nos vimos esta mañana de Cotobale, están para pararlo. En Rodeiro están para pararlo. É unha aldea bastante máis pequena que en Celanova. En Carballo están para pararlo. En Laza, en Vilar del Santos, están para pararlo. E van separar moitos. Están separando, todos os días son noticias. Hai que decir de que lado se está. E nós somos humildes e recoñecemos que isto, como ti dis, non había previsión, non había tal, todo iso. Pero aquí houve un goberno do bipartito, no 2009, que tiña un plan eólico que se tumbou por intereses que todos sabemos. Esa era unha folla de ruta. 2009, pasaron 12 ou 13 anos. Esa era unha folla de ruta, estaba aí. Tumbouse polos intereses que ten. Ahora estamos noutro momento. Pero non digamos que non nos podemos parar, que chegamos tarde, non. Estamos perfectamente na senda das alegacións, estamos na senda de todo. Hai que ter vontade. E hai que recoñecer os problemas que ocasionan a cada parte. Tamén os comuneiros. E disculpade que xa me enrollei moito. Si me permites, Erika, dúas cosas. En primeiro lugar, dixen que o Bloque non está en contra, como falaba Eric, no momento que gobernou a Xunta de Galiza, si desenvolveu un plan eólico, nunhas determinadas condicións. Aquí nós o que non facemos é tratar de engañar. Temos a capacidade que temos, as decisións depende de quen depende. Por tanto, establecer a priori en contra de un proxecto que non se coñece sería tremendamente irresponsable. Despois de estar falando de oposición a un proxecto, se pode manifestar cando ese proxecto está en trámite. Non sei se me explico. Aquí, sendo claros, os proxectos de máis de 150 megas depende de decisión do Estado, da Administración do Estado, por utilizar a terminoloxía pepera de Pedro Sánchez, non? Por personificar así, ainda que é algo terriblemente antidemocrático, pero ben, é do Goberno do Estado. De 50 megas, ou de 50 megas, perdón, de a Xunta de Galiza. Dice 150. Non, a diferencia son 50, sí. Esos son, por tanto, quen ten que tomar a decisión e que ten que seguir o trámite e o procedimento administrativo para tomar esa decisión é o Estado e a Xunta de Galiza. O Bloque, onde goberna, e incluso donde ten grupos de oposición pode presentar alegacións, presenta alegacións no momento procedimental para presentar alegacións. Non se poden presentar antes, nin se poden presentar despois. Hai que presentarlas no momento. O resto, respecto a proxectos concretos, con perdón e demagoxia. É dicir, unha vez que se presentan os proxectos, se examinan os proxectos e se fan alegacións e penso que hai centenares de, en este caso, capitaneadas por a compañeira Noa, que leva industria, frente a proxectos concretos, pois na Serra do Suído, pois en Chantada, na Terra Chá ou en Valdeorras.
Pilar de Barrio, non? Que se falaba. Por tanto, o Bloque si está facendo. Dende o Parlamento que podemos facer? Dende o Parlamento que se fai e estou de acordo con vostede que é moi frustrante a veces o que facemos é suxerir posicionamentos para a Xunta de Galiza. O Parlamento non toma decisións executivas, non aproba este proxecto. O Parlamento que podemos facer é pedirle a Xunta de Galiza que, e o que pedimos a Xunta de Galiza, a proposta de Leo do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, foi que examine exactamente a importancia que teñen esos achados arqueolóxicos donde o arquitecto municipal, perdón, o arqueólogo municipal xa recomenda incluir algúns túmulos no inventario, xa fala directamente deso, e despois entende que hai que investigar outros. Nós o que pedimos a Xunta de Galiza é rexistre os que este señor técnico, non eu, considera que merece a pena, e despois, como considera, e falou Leo antes, que hai que investigar outros por a importancia que ten, por a historia de Ceranova, incluso nos altos da Lagoa, por a necrópole que constitúe, investiguen eso. E, mentras tanto, non a escarallen. É dicir, non condicionen esa investigación de xeito tal que poda quedar determinado. Eso é o que se pide a través do Parlamento. Desde logo, que non señamos ilusos. O Parlamento o que fará será un pronunciamento a Xunta de Galiza e despois a Xunta de Galiza. Teño que dicir que na parte que nos toca a nivel local, cando foi o período de alegacións, o Bloque presentamos as alegacións. Claro, nós somos un grupo político que temos a forza que temos en Celanova. No seu momento, desde a alcaldía tamén saliu na prensa dicindo que ian presentar alegacións. Cando se preguntou no pleno se presentar alegacións, dixo que presentara unhas consideracións. Aí xa rebaixou as alegacións. É dicir, non se presentaron alegacións en tempo e forma como se pediría, como presentamos nós. Por tanto, necesitamos que haxa un consenso se é que non queremos que esta empresa alemá se instale aquí nun sitio onde ela, alá en Alemania, non podría facer. Entón, eso é para o que estamos aquí. Non é propaganda, é simplemente información. A información vai saindo a medida, como dicía o Eric, que van xurdindo as cousas. Non é que a información a tiveramos toda. Se a tiveramos toda, evidentemente, xa tiñamos feito antes. Pero non sabíamos ni siquiera que houbera un medidor que levaba tempo aí arriba para medir a intensidade do aire. Por qué? Porque isto, como dixen antes, faise con moito secreto. Faise con secreto porque sabe que vai haber rexeitamento. A empresa sabe perfectamente que vai haber rexeitamento. Por os motivos que son, porque xa está máis que comprobado, está máis que estudiado os efectos que ten. Entón, naqueles sitios onde é prejudicial, evidentemente, hai rexeitamento. Entón, isto se vamos facendo, como dicía antes, lentamente, cada vez convencendo a máis xente, convencendo de xeito civilino, é dicir, que non se xa aberto. E por eso chegamos, moitas veces, a situación na que chegamos, está claro. Lo curioso de todas estas situaciones es que se descubren todos los beneficios, los perjuicios en el momento que hay una iniciativa. Entonces, patrimonio que estuvo dormido todos estos años para pensar, para saber que ahora en el Monte de la Neve hay este patrimonio. Claro, entonces, ¿qué es lo que pasó hasta ahora? Estuvimos viviendo de rentas, todo el mundo. No hay una previsión, no hay una arquitectura en la que hay una preocupación dentro de la corporación local para que haya los departamentos adecuados que estén dentro de sus competencias y llevando todos los estudios de una forma coherente. Entonces, llegamos a estas situaciones límites siempre. Ahora tenemos que luchar en contra de, no digo a favor de nadie, pero tenemos que luchar porque si es un perjuicio, nosotros los vecinos de Amoroce no vamos a querer algo que nos perjudique la salud ni el entorno. Pero bien decías es que se va a desvalorizar la zona. Dime cuántas casas rurales hay hoy funcionando en la parroquia de Amoroce. Ninguna. Entonces, la desvalorización ya está ahí en marcha. Esto non cae do cero.
tú dis, como chegamos a esta situación que patrimonio mira para outra parte? Ti sabes igual que a mí. As empresas mandan no Partido Popular, as empresas eléctricas mandan no Partido Popular e mandan... Pero patrimonio se entra Patrimonio que é? Patrimonio é un departamento da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten unha conselleira de Medio Ambiente que se chama... ¿Qué hace? ¿La corporación qué hace? Nada. Vale. Pero estamos falando de como funcionan as cousas. No 2009 había un proxecto. Ya lo sé, estamos un poco... Entón, aquí estamos facendo un intercambio no intento atacar con toda a boa vontade. O que pasa é que hai que contar as cousas. Hay momentos que es muy frustrante las situaciones a las que llegamos por la desidia de muchas personas que tienen la capacidad de poder gestionarlo con tiempo. Mira, nós non temos a mí ya me dio eso de non sufrimos esa visión. Eu estou totalmente de acordo, pero as decisións que vamos tomando como colectivo, como ciudadanía, influen. É dicir, estou totalmente de acordo en que houve falta de previsión e ao mellor non investigar o patrimonio que podía existir, o que pode existir no Monte da Neve, como en tantas outras partes do noso país. Sí, como en outras moitas cousas, estamos falando do servicio público, pero esa decisión é nosa. Nos o que estamos é expondo a postura do Bloque Nacionalista Galego ante o sector eólico en xeral e, neste caso, no proxecto no que atinse a Celanova. Sí, pero llegado a este punto, si el ayuntamiento tuviera la documentación de patrimonio, frena eso en 24 horas. Déxeme un momentillo. Pero un Estado ou unha administración forte depende do que nos queramos. Un Estado... pero que é básico. Depende de los pactos que hace. Sí, de un Estado que poda ter un servicio de patrimonio, que investigue o patrimonio, depende... Un Estado, unha administración que poda ter un servicio de residencia depende da nosa decisión. E a decisión é liberalismo. Reducir o Estado. Que o mercado controle o patrimonio. Que o mercado controle a residencia de maiores. Son decisións nosas. Ahora estamos asumindo, pois, a mellor as consecuencias de gobernos que van debilitando a administración. É unha cuestión ideolóxica. Respetable en democracia. Non a miña. Outra cosa que hai que ter en conta, o Partido Popular de Celanova, con 6 concelleiros na oposición, manifestou que estaba totalmente de acordo coa instalación dos eólicos. La palabra, sí. Vamos a ver, yo creo que en este momento estamos hablando de un xafoy, que en mi casa se decía que eso era lo peor. O sea, un xafoy es algo que ya pasó y no tiene solución. ¿Qué hubo desidia? La hubo. Y la sigue habiendo en muchas cosas. Yo lo que me pregunto ahora es ¿qué se puede hacer? O sea, ya me da igual lo que se hizo. ¿Se hizo mal? Se hizo mal. A jorobarse. ¿Qué se puede hacer? ¿Qué podemos hacer? ¿Cuándo va esto a información pública? ¿Cuándo se presenta ¿cómo se llama esto? La evaluación de impacto ambiental de este monstruo? ¿Qué podemos estudiar? ¿Qué podemos presentar? ¿Y qué podemos hacer ahora si de verdad creemos que eso no se debe de poner? O se debería de poner, pero en otras condiciones, más allá, más acá, más altos o más bajos. Creo que eso es de verdad lo que debemos de hacer. Porque que antes lo hicieran mal, bueno, pues lo hicieron mal. ¿Y eso qué? Eso nos da igual, eso ya no tiene arreglo. Yo pienso que lo que hay que hacer ahora es pensar cómo podemos parar esto o cómo podemos mejorarlo. Si a lo mejor no hay que pararlo, si simplemente pues hay que llevarlos a otro sitio, subirlos más, bajarlos más. Es una cosa de la que no entiendo, pero creo que es el camino que deberíamos de seguir. A ver, a empresa, no seu momento, manifestou que trataría de que non se vise. Pero é imposible. Es decir, recoñeceron que era imposible. Como moito, darle un pouquiño máis para atrás, ou movelos un pouquiño. Por que é imposible? Porque hai un estudio do paso do aire que está no que está, é dicir, pasa por onde pasa, non hai outra opción. E, polo tanto, eles sí que dicían que podían tratar de movelo un pouco para que impactase o menos posible, pero depois recoñeceron que non era posible.
Recoñeceron incluso que se medraban uns árboles ali na Praza Maior un poquinho máis do que era normal, pois que posiblemente non se viran. Pero que eso Ya, ten sentido. eso es penoso. Eso ten En sentido lo alto porque... da Machica, porque en se lo ve- alto da Machica xa se ve todo. Todo, absolutamente. É dicir, Non hai árbol que vale. non sei, antes puxemos aí as zonas esas azuis, desde onde se De ve feito xa se ven exactamente dous, desde en esos a sitios. Machica xa se ven dous. Totalmente. Entón veríase moito máis. Decías, disculpa, Non rápidamente. avanzaron, senón que os acercaron a Celanova. Sí, eso... 4 deles sí estaban uns cuantos metros máis para atrás e máis escondidos e agora veñen 2 deles ou 3 van se ver case a base do Sí, cine de la Plaza tres por lo Mayor. menos vense... De la Plaza Mayor. Bueno, os 4, pero 3 van se ver moi... Sí, sí, Perdona, completos. Y otra cosa que quería decir, y es, si hay un grupo de comuneros, yo hablo castellano porque manejo mucho mejor el castellano que Non pasa el nada. Hay un grupo grande de comuneros, grande o pequeño, lo que sea, no lo desconozco, no sé si son 3 o 33, que van a cobrar una cantidad que también desconozco, si es grande o pequeña. Creo que también otra cosa que sería importante sería intentar conseguir que de alguna manera esas comunidades recuperaran esa pérdida si nosotros vamos a conseguir que esos molinos no se pongan. Creo que es otra parte Eso, que estamos dejando a un lado y que también es eso- importante correcto. por lo que he visto y por la gente con la que he hablado. eso que estábamos planteando de cambiar, que se pague por non por, e que non se pague por, neste caso. Ya, pero ¿cómo? Oh, claro, eso hay que O sea, traballar. aquí hay que llegar a la Todo- verdad. Todo esto, Alemania empezou e puxo esas leis no 2009. Aquí no 2009 estamos nunha situación. O que pasou é importante. Que facemos agora? Isto. Que pedimos nós en abril ao Concello? Por favor, collede toda a información que teñades, reunide a xente, reunide os comuneiros, reunide a hostelería, reunide a todo o mundo e falamos. Pero Celanova es un pueblo con desidia. Bueno, que podemos Celanova facer es- isto? Chelo, en 2009, cando se montou o Novieiro, que está a 5 kilómetros de Celanova, hubo unha reunión naquela aula de a banca. Sí. Hubo unha reunión, estaba noutro concello a 5 kilómetros. Hubo unha reunión para informar dos efectos que tiña sobre Celanova. Agora temos aí arriba, no termo municipal de Celanova, 3 kilómetros. Bueno, habería que... Non, podemos facer isto, podemos facer o que estamos facendo nós. Preguntando, investigando, presentando alegacións. En que fase está? A nós o que nos dixeron é que ten que facer un estudio estacional en primavera e outro no verano. E a partir de aí, en setembro, empezarán a chegar todos eses estudios de impacto ambiental e todo eso. Que es cuanto hay que alegar. Aí vai haber que presentar alegacións. Entón, que se pode facer? Isto. Empezar por aquí. Sí, sí. Falar, preguntar as dúbidas que hai e tratar de chegar a un acordo entre todos. E velo como unha oportunidade. Nos empezamos dicindo que non coñecíamos a Pi, nin Casa Soa. É así. Bueno, sí. Ahora, bueno, desde a praza non se ve. Bueno, ahora están aí. Hai que dar unha solución a isto. A solución, desde logo, pode ser que planten eólicos, pero vai nos perjudicar eles a medio prazo, ya nos inmediatamente. Podese constituir algunha plataforma que non dependa de... Claro, porque ao final Celanova é o que é, e o bloque, a mí parece moi ben, pero que hai moita xente que solamente cando auspicia o bloque, Estoy con él. entendes? Es una cosa muy... Xa o ven de outra maneira, como algo partidista. Entón vaise constituir, eu creo que o mellor sería algún tipo de asociación ou plataforma que forme parte do bloque e de máis xente. Vaise facer algo desto? Si se fai, no se está. Non, pero pregunto che porque Sí, está pero- Entonces... Sí, pero mira, cuando fue lo del instituto... Pero desgraciadamente vos movedes, porque sodes os que movedes isto aquí. Me entendes? Xa, pero... O Iago é a segunda forza política en Galicia, o bloque, nestes momentos, non nos olvidemos, é a segunda forza política. Pero aquí en Celanova non somos nada, non o bloque, verdad? Claro, estamos dependendo das... Por certo, Leopoldo, claro, ¿te acuerdas de la plataforma para el instituto? Para que no nos hicieran un Vaya, sí hotel. me acordo. ¿Te acuerdas, Que no? sufrín aí. Bueno, y yo, y mi marido, y todos. Sí. Y no tuvo mucha respuesta, pero tuvo muchísima más que esto, está claro. Porque se intentó hacer una plataforma, aunque luego hubo partidos que se picaron y no fueron, y no sé qué, y no sé cuántos, sí se montó una plataforma que era
aunque los que más estabais erais los del bloque, sí era una cosa que era como independiente del bloque. Y eso en Celanova es muy importante. Yo lo veo porque conozco mucha gente que no viene porque es de tal partido. Sí, pero non podemos montar algo que no que estamos nós, non podemos separarlo de... Pero podéis ayudar. No, sí. Vamos a ver. Hombre, si se monta- La otra se montó y se montó. Y se montó básicamente con vosotros. ¿O no? Sí, pero éramos profesores, membros do bloque... Pues hay que buscar una manera. Tenemos que buscar una manera. Unha cousa inseparable da outra. Pois é, Pero non podo separar de varias persoas. Ahí yo por lo menos conteino, no sé si lo montar conseguí, unha asociación pero que quede claro que queira, de entrada contra calquera proxecto eólico non. No, no, yo tampouco. Outra cosa é que no Concello de Celanova poda existir unha afectación, en concreto, bueno, falase aí no informe de dos muiños que poda estragar patrimonio. E unha plataforma, bueno, pois aí depende da vida que teña a ciudadanía de Celanova, non? As plataformas surden de... Muy bajita. Muy Nada, bajita. aquí é todo terrazo. Pero, Chelo, está... Pero se les puede ir cabreando, ¿eh? Está... Por certo, que non sabía que era Saneiro de Cristal. Que non sabía que era Saneiro de Cristal. sí. Chelo, está a xente de Bande, a xente dos Surés, que están directamente afectados. Claro. Están traballando. Eles xa están na rede galega de plataformas e eso está aí. Pues habrá que luego ver. Probablemente se mova por aí. Nós os estamos do bloque, falamos antes de Ferrín, e ben, foi o primeiro que Sí, foi. sí, no, Entón, venía cada con un un cabreo que bueno, pero... ¿Alguien más quiere decir algo? Nada. Nos vamos. Vale, pues, Oye, muchas gracias. Muchas gracias por venir. Muchas gracias. A ver, la bala de... No sabía. No, pero voy a decir... Sei menos localizado. Sí. Comparten